Radioclick, a Europa que namora. Somos Lara Loaira de cuarto da ESO do IES Mirezum. Benvidos ao noso podcast das moedas. Nesta vez, acompañaredesnos nunha trepidante trama que conta a historia de Visenia e Asteria, dúas rapazas celtas cunha curiosidade que perdura no tempo. As lendas da moeda, Asteria e Visenia a través do tempo. Nos confís da Galacia antiga, cando os carballos eran máis vellos que a lembranza dos homes e os ríos levaban ouro nos seus leitos, Asteria e Visenia camiñaban polas corredoiras que levaban as cidades dos romanos. As moedas eran algo novo para o seu pobo, pero xa movían exércitos, cidades e destinos. Asteria, coa curiosidade dun paxaro que busca novos ventos, gardou a primeira moeda que atopou, preguntándose se aquel pequeno disco de metal podería encerrar un poder maior co das armas. Os séculos pasaron como a vento entre as follas. As mesmas mans que un día trocaran salporgando agora contaban maravedís nos mercados medievais de Compostela. Asteria e Visenia, atrapadas na danza sen fin do tempo, percorreron rúas de pedra onde os mestres oribes derretían moedas para fundilas en novas formas, impoñendo a imaxe dos reis de León e de Castela sobre os antigos símbolos celtas. O diñeiro xa non era só un obxeto de cambio, era poder, autoridade e imposición. Na idade moderna, as dúas viaxeiras cruzaron océanos. Nos portos da Coruña e Vigo viron galeóns cargados de ouro e prata que viñan de terras afastadas, levadas alí pola cobiza dos homes. Viron as primeiras moedas acuñadas co rostro dos Austrias, viron como as riquezas da América pasaban de mans humildes a nobres e banqueiros, sen que aqueles que traballaban na terra recibisen nada a cambio. As moedas tiñan agora o peso da explotación, da aventura, da conquista e do sangue. O tempo, inexorable, levounos ao século XIX, cando os vellos reinos se converteron en nacións e os reis perderon a súa coroa ante o avance da historia. Viron os primeiros billetes nacer nos bancos, promesas de ouro que non sempre se cumprían. Atravesaron fábricas onde os obreiros recibían soldos miserables por longas xornadas de traballo. Viron as primeiras folgas nas que as moedas se converteron en símbolo de xustiza e dereitos negados. No século XX, Visenia e Asteria escoitaron o son das máquinas que imprimían pesetas. Viron moedas de aluminio, de níquel, de cobre, todas circulando por unha España que mudaba entre guerras, ditaduras e esperanzas de liberdade. Viron como, nun intre, unha moeda podía perder todo o seu valor, arrastrando vidas enteiras á miseria. Comprenderon que o diñeiro xa non era só ouro ou prata, era confianza, promesas sostidas por palabras máis que por metais preciosos. E así, camiñaron ata o presente. Na era digital, observaron como os billetes e as moedas físicas desaparecían pouco a pouco, sustituídas por cifras en pantallas, por criptomoedas que non existían máis que en algoritmos ocultos en redes globais. O diñeiro xa non se tocaba, pero o seu poder seguía intacto, capaz de transformar sociedades enteiras en cuestión de segundos. Asteria mirou a Visenia e sorriu. O mundo cambiara moitas veces, pero a esencia da moeda sempre fora a mesma. Poder, ambición, control, pero tamén progreso, innovación e soños. E, mentres a humanidade seguise avanzando, elas seguirían ali, observando, aprendendo, viaxando a través do tempo, pois as lendas nunca morren. Moitas grazas por seguir esta historia a través do tempo.